Ola, moi boas. Pois aquí estamos, son Emilio e este Raúl, imos facer o que levamos prometendo uns días, de darlle a ChatGPT, a ver como se utiliza unha inteligencia artificial destas que agora están tan de moda e que salen en todos os medios de comunicación, con respecto á educación, en concreto, cun examen de ABAU de galego. A ver como se comporta, como hai que facer para utilizalo, bueno, e as preguntas que vayan saindo con respecto a iso. Bueno, eu son Raúl, xa dixo ele, estou aquí, eu creo que por ser profesor interino de galego, non? Pero para que vexades que xa non é moito o nivel, non? Que non vamos ser moi exixentes. E temos, entre unha das cousas que vos imos presentar nas pantallas, sacámoslo de ogalego.eu, que así é vos moi gráfico e aí podedes ver a proba, vale? Que está aí xa recollida por eles. Mentres preparas o examen, comentar que nós xa temos traballado sobre isto, en realidad xa sabemos máis ou menos cal é o resultado, pero non nos interesaba especialmente si resolve a proba da BAU deste verán ou se non a resolve, non? Se non ver os procesos de como funciona esta aplicación de texto, en realidad, que non? Vou facer unha breve introducción para que non sepa como funciona, podemos escribir calquera cousa en calquera lingua, vamos ver como co galego vai ter algún problema, pero en principio non vamos poder dialogar perfectamente en galego sin problema. E aquí hai unha barra de chat na que podamos a decirlle preciso axuda cun exame de ABAU de galego. Que isto é o que me preguntan os sobrinhos, sabes? E os fillos dos veciños. Un texto sobre o que che farei unhas preguntas. Vouche copiar os enunciados e o texto. E a continuación as preguntas. Vedes, é como falaría o profesor de galego. Hai que ser clariño, bastante específico, non moi complexo, non contradictorio. E ides ver que o que hai é precisamente un chat. Vale, tan doado como todo iso. Moi boas, Fedello, pois estamos comezando, chegas no millón. Vale, é importante que isto non é simplemente metemos un examen e entón das respostas. Temos que falar con el, darlle as instruccións para que nos dé as respostas que necesitamos. Entón, por eso hai que facer unha introducción para que vaya comprendendo que é o que queremos facer. Entón, antes de meterlle o texto, simplemente vamos a dicir isto que escribimos, vale. Últimamente está bastante, vamos a ter que volver a entrar. Vou copiar isto. Si, eso hasta lo podo explicar eu, está petado, está máis petado que o Tinder un venres a 1 da mañá. Está entrando moita xente, entón a veces ten dificultades para responderche a ti, porque hai moita xente entrando, entón, e vai un pouco lento a veces. Vale, agora sabemos aquí que entendeu que está falando en portugués neste caso. Bueno, vamos a meterlle o texto e co texto seguramente que se acolla que... É un proceso tamén moi interesante. Ela, de algún xeito, el vai artellando e collendo os coñecementos sobre a lingua galega, xa ides ver, tanto en estrutura como en obxectivos comunicativos. Ides ver como se vai ir correxindo pouco a pouco. Vale, ahora vamos a ver. O texto non o imos a ler, pero porque é moi longo, téndolo aí e poderlo recoller. Moi interesante, por certo. Pero sí que leremos son as preguntas, vale? Para que non perdades o fío. Sí, Fedello que comenta que a estas horas sempre vai mal, que se nota que é horario americano, e ten toda a razón, é iso. E sobre todo os sábados, os venres, pero os sábados e os domingos é moi difícil utilizalo porque hai demasiada xente. Pero non pasa nada porque temos alternativa. Si vemos que nos bloquea un pouco, podemos... Isto xa o fixemos, en realidade, para ver como se comportaba e podemos ir a un documento no que temos guardado todo. Vale, non entendeu que llevamos a facernos as preguntas. Entón, está facendo unhas preguntas sobre o texto. De todos os xeitos, xa nos vale para ver que está entendendo o texto e unha aplicación práctica en educación. Vamos a ir copiando a primeira pregunta e se lle facemos unha explicación. Entón, copiamos todo isto e vamos a dicir, vamos a facer 3 preguntas, tens que respondelas todas punto por punto. Punto por punto. Os puntos e metemos a pregunta. Temos que observar se utiliza o contexto do texto para responder ou se simplemente
fai... Exactamente. De todas formas, se non, mira, vale, empeza. Vai lentorro, vai lentorro. Non me parece tan lentorro, eu tardaría máis. Sí, claro, bueno, con respecto a unha persoa fai rápido, pero Eu teria que lelo, por exemplo. para como fai habitualmente cando está ben, vaya, pois sí que tarda un pouquinho. Volve a subir para ver eu as preguntas, por favor. Vale, a primeira pregunta é indique nunha liña como máximo cal é o tema do texto, non? E o tema do texto, bueno, tú dirás que eres o profesor de galego. Correctísimo. Si está correcto. Non creo que faga falta ser profesor de galego, No, vale, sí, que exactamente. os chavales que fan abao, cuidado co micro, non son profesores de galego tampouco. Exactamente, sí, tamén é verdade. Non é un examen tampouco demasiado complexo. Vale, despois elabora un breve resumo con a información máis relevante do texto. Que isto xa para outros usos está moi ben. Se necesitas ter un resumo rápido sobre un texto, ten unha capacidade de concreción moi boa e faino moi ben. Eso sí que fai moi ben. Se tes un artigo moi longo e queres sacar un resumiño do artigo, concretiza bastante. Ben, faivos un resumo, se queredes, do Principiño, faivos un resumo de Memorias dun neno labrego. Vale. Na 1.3 fixo o mesmo que nos fixo na proba, que é facer unha definición bastante ampla deses conceptos. Entón, Si, é como se recolles acepcións do dicionario exactamente. e non contextualiza. Vale. Igual simplemente é porque non entende ben a pregunta, porque aínda que sí que pon que teñen no texto, vamos a dicir agora. Seguimos facer esta especificamente, non? Claro, para que se vexa como sí que pode recordar o texto perfectamente e telo en conta. De todos os xeitos cambias pegajosa por pegañenta ou algunha alternativa así 1.3 e vai no resolvendo, responde de novo definindo esas palabras con respecto ao texto. Transversalmente xa estamos observando algunhas das aplicacións alternativas a esta que son moito máis interesantes. Por exemplo, xa vemos que fai un resumo, por exemplo, dun texto. E despois resolve o resumo ou podelle pedir outro tipo de texto, unha descripción, unha argumentación, e elabora ese tipo de reflexións, non? E tú e eu comprobamos que moitas veces non é para nada artificial. Vale, agora volveuse ir o portugués. Non ten importancia. Ten un problema que seguramente se vai a solucionar coas seguintes versións que vayan salindo co galego. Vai escribir moitas veces en portugués ou outras veces en español simplemente porque aínda que identifica o galego non ten o suficiente texto traballado en galego e seguramente nas seguintes versións acabará metendo moitos máis textos de moitas máis linguas e acabará facendo bastante bien. No, mira, desta vez non o fixo tan ben como na proba que fixemos. Sí, repites un pouco, o único que está facendo é estender un pouco. Sí, estendeu está utilizando trucos que utilizamos os seres humanos, non? Vamos a ir a que nos deu aquí, que tamén meteu algo de portugués, pero como vemos aquí, vou poñer un pouco máis grande. Como vemos aquí, fixo un pouco millor e tuvo máis en conta o contido do texto. Non? Por exemplo, na palabra slogan xa identifica nunca máis como que era ao que se refería, é o que buscaba a pregunta, non? A pregunta buscaba eso. Neste momento fai unha cousa máis contextual, que é a palabra slogan é mencionada polo autor para referirse á frase nunca máis, que quedou como símbolo da catástrofe, pero sen un verdadeiro significado ou importancia. Sí, móllase máis, por decirlo así, non? Exactamente. Sí. E simplemente dixemos a mesma aclaración que o fixera con respecto ao texto. O que pasa que hai veces que o colle mellor e veces que o colle peor. Non? Vale, ben. Vamos a meter ya a seguinte pregunta rapidamente. De todos os xeitos, para ir avanzando, como imos avanzar, digamos que esta parte ten máis ou menos resolta. Non vou facer valoracións moi concretas, pero está bastante apto, non? Ten casi 2 de 3 ben e a terceira non está mal de todo. Eu incluso me vou poñer, neste caso, casi obrigatoriamente voume poñer no criterio de un alumno de segundo de BAC, sabes? Ni siquiera estou pensando como respondería un adulto. Entón, pregunta 2. Esta pregunta é: redacte un texto no que manifeste a súa opinión persoal sobre o tema do texto. E aquí temos
eu penso que algunha das experiencias que nos sorprendeu máis, non? Non te preocupes, Sí. deixa que escriba. No, vamos a ver, isto é igual é unha corrección que isto utilizouse hai 2 días e melloraron en algúns aspectos pero limitaron as súas capacidades noutros. E unha é dar opinións. Entón, Está ben, xa lle quitaron a capacidade de dar opinión, non? sí. Está ben, está ben. Bueno, da igual. Vamos directamente a esto, ¿no? A resposta que nos deu outro día, en vez de reelaborar para que nos dé. Si lle decimos, responde como si foras un alumno de secundaria, seguramente que nos vai a dar a resposta. Pero como está un pouco lento, é mellor que vexamos o que nos fixo outro día. Tamén ora sinalarse ao público que vai ver unha expresión lingüística en galego moito millor, bastante correcta. Baixa un pouco? Sí. Aí está, que llevos comentar tamén que tuve a ocasión, por curiosidade miña, que unha dos obxectivos do texto é que non sobrepase as 250 palabras ou que sexa por aí, non? Se nos acordamos, imos mirar nos outros textos. Exactamente. Neste deume 267, pero poden ser 260 porque as contei mentras estaba ceando. Tamén cumple ese obxectivo, non? E agora a resposta está, hasta foi un resumo final que de todo o que falou na resposta, que está bastante correcto. A estrutura do texto, encima, pero sí. A estrutura do texto tamén é correcta, non? A presentación, desenvolvemento e unha reflexión final. Antes o que fixo foi un tema, o tema principal e máis un resumo, o sea que sabemos como está abordando diferentes tipos de textos de xeito bastante correcto. Vale, vamos a dar a terceira pregunta, que é outra vez de 3 preguntas. Funcionamento da lingua. E seguramente que nesta vamos ver outras cousas diferentes. Respecto ao texto. Vale, a ver se desta vai un pouco máis lixeiriña. Está moi ben porque non se justifica, por exemplo, non nos dice é que na miña casa non se fala o galego, sabes? Ten cousas que son motivantes. Vale, isto é, con respecto á lingua, esta sí que lle costa moito máis porque falamos antes, non? O galego non o ten tan controlado. Vamos a desistir, porque non ten sentido, realmente. Que tarde tanto. E aparte que seguramente nos volva a dar erro, porque se tarda, a veces dá erro. Pero deixo, se queres, revisamos o... Sí, vamos ir mirando o que fixo. Este, se te acordas, eu xa acórdome perfectamente, era a parte quizás que máis de dificultades tiña, xa sabemos por que acabamos de explicalo. Aínda así, a análise das palabras desta oración están bastante correctas, vale? Eu non sei se sería... Creo que non, que está correcta. Só tens que dicir o tipo de palabra, non sei se... Claro, non sei se, bueno, a mellor na plantilla sí que parecía que máis desenvolvemento da resposta. Non pero digo, a mellor terías que conxugar teño, pero non o creo, a resposta está aí. Pero a de sintaxe e a de fonética costalle moitísimo máis, porque ainda ni siquiera coñezo o galego. E despois temos as vogais abertas e pechadas, que é a típica pregunta. Bueno, non dá moito no hallo. Claro, sí, eso sí que non entendo. Ten algunha ben como 19, pero ni siquiera, fora de que estén ben, casi ninguén escollería estas palabras, non? No noso contexto, incluso polo traballo nas aulas, que sempre se crean tipos de palabras e tal, escollerías outras do texto, que están moito máis claras. Vale? Sí, entón, claro. Ten dificultade. Vale, aquí hai algunha pregunta, o sea, das preguntas que nos quedan... Lingua e sociedade. Sí. Moi interesante. Sí, vale, pues entonces vamos a ir co seguinte. Isto é outro texto diferente, non? E pide 250 palabras, vale? Poñémoslo aquí e xa está. Vamos a dicir outra pregunta con respecto a outro texto. 2 puntos. Vale. E que nos pide? Vale, mentres tanto. Explica a situación que denuncia María Isandre no seguinte artigo, empregando os conceptos técnicos de normalización e axentes de transmisión lingüística. Sinale dúas posibles medidas de normalización que podan contribuir á súa superación. Esta vai ser moi descriptiva, aínda que non nos responda, polo menos temos o texto anterior. Aquí falla un esforzo tremendo e de lo ver. E despois aquí, a parte dos famosos sergos que nos encantan, que debe ser por conversar con nós, a ver se nos xurde algún para que o vexades. Digamos que aquí no texto que nos sacou a nós, bueno, o propio exemplo sirve, non? Como que solicita que o galego sexa a lingua do sistema educativo, por exemplo. Entón é moi interesante que esta aplicación de algún xeito non, era moi interesante, vale? Sería un texto que non sería correcto porque en principio parece que legalmente o galego está no sistema educativo, pero sí, era como ver
alguén falando de normalización na posguerra, non? Por exemplo. Vale, como está tardando, mentres vamos a ver a resposta que nos deu. Sí, non a imos ler porque é bastante longa. Son 167 palabras. Pero mira, aí teño sinalado en amarelo, debe ser o que me gusta, e teño sinalado o que creo que se repite, non? Ese terceiro parágrafo un pouco. Sí. Pero fíxate, ímolo ler, que soy o máis curioso, o que teño en roxiña, que é algo que me chamou a atención, entón é unha posible medida, entón, unha cousa que temos que deixar clara, o texto está resolto, cumple o objetivo, as palabras, máis ou menos, bueno, neste quedolle bastante curto, pero ten a estrutura, pon os dous exemplos que creo que era o que pedía, entón aí está coberto. Despois poden ter máis ou menos razón, non? Pero entón di, unha posible medida é incluir o galego como opción de idioma en todas as tecnoloxías, incluindo asistentes virtuais, para que as persoas que o falan poidan usalas sen dificultade. Xeñal. Mais abaixo, promover o uso e a ensinanza do galego na educación. Isto incluiría a formación Sí, parecerá que a formación de mestres en normalización lingüística. Está describindo o Celga, sabes? E nós poderíamos dicir agora que eso é incorrecto, que é un gran fracaso. Parece que vira o vídeo este da rapaza. Con esta, si introducimos o galego no sistema educativo, con esta medida, as nenas e nenos aprenderían a valorar e usar a súa lingua desde unha idade desde cedo, non? O que contribuiría ao seu uso e preservación no futuro. Despois de 30 anos de normalización lingüística, tamén lle poderíamos corregir esta argumentación. Sí. E fíxate, fai unha conclusión. En resumo, é necesario adoptar, o sea, os textos están bastante correctos, non? Outra cousa son os contidos ou específico. Situemos o seguinte texto na época correspondente da historia de normativización e indique dúas características lingüísticas fundamentais do galego escrito nela. Sempre a partir de exemplos do propio texto, explique brevemente os avances para a normalización da lingua deste período e por que acontecemento histórico se viron truncados. Son preguntas que nós en principio valorábamos como complexas para a inteligencia. Ten 250 palabras, baixa un pouco para ver cantas fixo, por curiosidade, miña. 199. Non, tampouco está tan mal. Esa non é a resposta, creo. Sí. Esa é a corrección, non? No, este é o texto. Vale. Este é o texto, castelao. E isto debería ser a resposta. Sí, xa teño sinalado en roxo, sí. Sí. Podo queres que lea algún parágrafo que me parezca especialmente característico? Si responde ao que se pregunta, vaya. Si, responde, fixadevos, no segundo parágrafo, despois dunha introducción, dice unhas características fundamental, que é o que preguntan na cuestión anterior, do galego escrito nesta época é a tendencia a evitar a incorporación de préstamos do castelán e recuperar o uso de formas galegas arcaicas ou populares. Elle é moi fácil, ademais, védelo aí, sacar os exemplos, vale? E faino ben. Amañala, tido... Está ben, Sí, a continuación da resposta está ben. E imos ver a conclusión, imos ler a conclusión. Infelizmente, este reforzo da normalización víase truncado pola Guerra Civil Española e a posterior represión franquista, que prohibiu o uso da lingua galega e promoveu a imposición do castelán. Isto foi algo que nos gustou moitísimo, porque posiblemente en moitos dos exámenes non se menciona. E aquí non estamos educados para mencionar cousas como a posterior represión franquista, vale? Soimos utilizar, porque non lo impuxeron, non o transmitiron, conceptos moito máis neutrais e non quero utilizar outros adxetivos, vale? Entón mola que a inteligencia artificial sexa consciente destas cousas. Sí que lle deberon meter bastantes artigos, bueno, documentos, non sei de que tipo de historia, e sí que ten moi presente cando se tratan contextos históricos concretos, sí que fai unha relación bastante boa entre unhas cousas e as outras. E entón, hai que aprender a facerlles preguntas cuanta máis concretas mellor para que nos dé as respostas máis adecuadas ao que necesitamos. De todos os xeitos, isto é o facer preguntas sobre un examen, pero en cualquera ámbito que queremos utilizar esta ferramenta, vai pasar o mesmo. Se necesitamos, por exemplo, a nivel educativo, facer un examen sobre un texto, ¿no? Metes o temario que necesitas e queres facer un examen sobre eso. Se dices, faime un examen desto, vai facer un examen como lle dá a gana. Vai facer un examen, vai facer unhas preguntas. Eso vai non facer seguro, pero a mellor tú necesitabas un tipo test ou unha preguntas de elaborar con 250 palabras, ¿no? Faicho, dille, faime un examen tipo test, faicho, é unha pasada. Pero tens que dicir, necesito que me fagas un examen tipo test con 10 preguntas, con 4 posibles respostas, unha verdadeira e 3 falsas, e que me deas as respostas. Se lle das todas esas instruccións, vai nos facer punto por punto, vai nos facer perfectamente. Se non, vai facer un pouco cumprindo o que tú lle pides,
pero non seguramente o que tú esperabas, porque non sabe o que esperabas. Sí, o que queres dicir é que ensayo, error. Non entendeu? Pois tes que volver a formular a pregunta, como Claro. pasa na vida real moitas veces. Concretar ben o Non que se trata necesitas. neste caso de utilizar un rexistro diferente, máis coloquial ou máis non. Trátase de escribir millor, que a veces con menos escrito non, escribindo menos entende o millor. De todos os xeitos, pola cousa que nos recolle hoxe aquí, como ben sabedes, eles dan 6 opcións de pregunta no examen da BAU e só lles solicitan 4 ao alumnado, porque son 2,5 puntos cada unha e dá 1. Aquí tedes a pregunta 5, creo que non está tan mal respondida. Vamos a ver. Estamos falando prácticamente non só de educación literaria, sino de historia literaria. Este sería o texto, vale, a pregunta é contextualiza o texto de Neira Vilas na época literaria correspondente e identifique e explique dúas características da súa narrativa apoiándose no propio fragmento. Indique outros dous narradores destacados deste período, así como unha obra de cada un deles e os motivos da súa relevancia. Vale. E, bueno, isto comenta tú. Sí, o que está en roxo está bastante ben. Unha vez máis vedes a estrutura dos parágrafos, ela domina a produción textual. Ao final, se o puxen en amarelo é porque algo me chamou a atención. Fíxate que falábamos que aí tes o exemplo dos narradores, pon a Castelao, que o ten anteriormente, na anterior pregunta, e pon a Manuel Rivas, non? Que, Claro. Supoñamos que a mellor tamén é de máis doado acceso, non? Polas redes, non sei como se xestionará. E a última, só outra, novamente, educación literaria, porque son para escoller. Temos unha poesía, neste caso diferente, de Daniela Sorey, de Transmatria. É interesante, porque aquí sí que pensábamos, incluso sendo o máis moderno dos tres, eu pensaba que non iba a ter nin idea, non? E artella a súa... Non é o millor das tres opcións. Claro, cando ten que ese é o que sí que me chamou a atención, ¿no? E, bueno, e é bastante fácil de ver porque cando se ten que referir á literatura galega non ten información suficiente. Aquí entón, o que... inventa, bueno, responde o que pode, pero claro, non ten a información. Faino moi ben. Aquí o que marquei eu son reflexións que son semellantes, non? Repite o mesmo concepto varias veces de xeito diferente, que sería o truco que utilizaríamos tú e eu e un rapaz ou unha rapaza tamén de 17 anos, non? Aquí o que fai é incidir sobre a opresión que sufren as mulleres, as persoas LGTB e outros colectivos marxinados. E despois repite, denuncia a violencia e a opresión que sufren as mulleres e outros colectivos marxinados. Despois volve a repetir, a Sorey utiliza a poesía como ferramenta de denuncia e reivindicación para visibilizar e criticar as desigualdades e a opresión volve a poñer, vale? E aquí é un dos casos nos que che dicía eu que eu notaba, penso que o que está buscando é achegarse a esas 250 palabras. Só ten un número de documento e aquí é onde se ve máis esa, digamos que esa dificultade que ten. Aí puxen eu que repetía tal. Xa están todos, non? Sí, sí. Si temos en conta todo isto, son 6 preguntas, fixo as 6, poderíamos escoller as 4 millores e tería a proba da BAU superada. Sí, no, e con un 6, un 7. Si non temos en conta cousa que non conseguín eu a semana pasada cando fixen. Vale, eso como conclusión de un examen. Tamén é certo que a parte de literatura galega seguramente ese é o máis complicado que teña dentro dun contido de secundaria, porque seguramente un examen de español ou de inglés vai non ter moito máis doado, Sí. con un examen de historia seguramente que teña máis doado. Non sei se Álvaro De historia que casi está seguro, aí... por exemplo, as aplicacións de historia, Seguro. filosofía e sobre todo, xa o veremos Seguro. outro día posiblemente, as aplicacións que hai para tú como profesor crear textos, como persoa, crear textos creativos, o alumnado tamén, non? Para buscar axuda, non? Máis que o debate falso de copiar ou non sei que, porque eu de momento traballo con papel e boli, por sorte, espero facelo moito tempo, ainda que non parece, non podes copiar. Pero para traballar, todo isto é impresionante. Claro, porque todo o que sea comentario de texto, que filosofía ou historia basearse o examen en eso, tamén ten outras cousas, pero basearse en eso, eso fai non moi ben. E despois, outra cousa é a lingua, claro, o que dice aí Feidello, que intentaba facer retroacrónimos, creo que poñía, non? E en inglés fallos mallado e en español e en galego fallos peor. En inglés e en Hostia, español pero... entendo que resolven todo correctamente e aquí non esquezamos que donde máis dificultade tú foi na gramática, foi na sintaxe, na fonética e na morfoloxía, o sea, interesante, va. Sí. Ten os conceptos universais, digamos, tenos, e entonces ao expresalos en diferentes idiomas ten máis ou menos dificultades. Que consellos se poden dar a alguén que se dedique á educación que quera incorporar isto á aula? Que, insisto, que non o faga está perdendo o tempo. Primeiro, eu creo que primeiro, antes de nada, é a facerse a como funciona. Como estamos vendo hasta agora, hai que dar instruccións moi precisas, hai que entender como responde
para poder utilizalo. Porque cuanto máis utilizas, máis vais a aprender como se comporta, que respostas dá, e cuáles son as preguntas que lle tens que facer, como interactuar con ela. En que aplicacións pode ser útil? Pois, por exemplo, a hora de xenerar textos máis ou menos creativos do ámbito que sea, a asignatura que sea, que necesites para traballar en aula. Creativos, necesitamos textos argumentativos, tipos de textos jornalísticos, textos con diferentes obxectivos comunicativos. Aí está. Actividades con respecto a esos textos. Vaiche propoñer actividades que podes realizar en aula con respecto a esos textos ou a outros textos que introduzas tú. Podes meterlle o temario completo dun examen para que che faga o examen según os criterios que che fagan falta. Facer unha resposta rápida para esos exames, para ter unha plantilla sobre esos exames. Podes ter, sobre todo, o que me parece máis importante é pedirlle actividades diferentes, exercicios, actividades, preguntas sobre un tema en concreto para traballar en aula. Eso faino moi ben. Permíteme que senón, sabes que se me vai e que me olvido que xa me poño con outra cousa. Era o que quería dicir antes. Unha aplicación como Photoshop ou PowerPoint, que máis ou menos fomos aprendendo os que somos oitenteiros, tes que facer tú as cousas. A aplicación facilita, pero tes que facelas tú. Isto só tes que pedirlo, e faicho ela. Todo isto ven por aquela experiencia que tuvemos. Eu si quero poñer, por exemplo, estes días estamos facendo moita cartelería e moita fotografía, moita imaxen para que se o día de Rosalía, que se o Entroido, acabouse. Hai inteligencias artificiais semellantes a esta, de imaxen, e podes ir artellando as dúas cousas ao mesmo tempo e ordenaslle a alguén, a algo que che faga unha imaxen. Digo, acordaste que pola imaxen que tamén estuvemos probando, en a imaxen podes decir colles a foto de Castelao, porlle unha mesa aquí, porlle un libro, porlle non sei que, pum. E se non está ben, dislle, que teña un pouco máis de luz. É ou non é? Sí. Cuidado que ten múltiples aplicacións. En vez de estar 2 horas na casa intentando artellar un cartel, colocando aquí as cousas, vai xo facer el. En xeral, bastante ben. Estábamos con esta en concreto que detesto, pero claro, hai unha infinidade de cousas, non? Necesitas transcribir un audio a texto, eso hai unha inteligencia artificial que é libre e que o fai perfectamente. Necesitas xenerar imaxes, todo o mundo sabe, ahora mismo supoño que hai unha inteligencia artificial que tú lle dices o que queres e que xenera unha imaxe que está ou que a modifique ou calquera cousa que necesites. Mira, dice aí Fedello que eu eso fago moito e fago, por exemplo, cando me chamas tú para unha consulta técnica dos ordenadores ou un familiar ou o que sexa, moitas veces pregunto yo a ChatGPT. O sea que te respeto por iso, non? Que? Pois non me importa. Eu cando che fago unha consulta xa porque necesito que me resolvan, tú falo e non me importa que sexa de... Entonces, eso é verdade, ¿no? De como ese servizo técnico de que chamas a alguén e para que se resolva unha dúbida sobre unha aplicación informática, sobre calquera cousa, isto fai non moi ben. Outro día eu tamén necesitaba, non me acordo que era, con un rollo de base de MySQL e quería aprender a facer unha cousa e preguntei como se facía e dixome os pasos que tens que facer, pero non ten que ser algo técnico, senón como se fai para poñer en negrita un párrafo e preguntas yo e vai che dicir paso por paso, que tens que escribir o párrafo, seleccionas o párrafo e das o botón de tal ou das a formato, negrita ou lo que sea. Gustaríame saber cal é o traballo de Fedello para... porque él dice que utilizas para ver se é semellante ao noso é outra cousa. Non, creo que é algo técnico, non? Bueno, pois interesantísimo, sí, interesantísimo. Pero sí. Resolve problemas incluso con urxencia. Claro. Nas clases é difícil utilizarlo de momento, porque non vamos poder, creo, utilizar a aplicación dentro das aulas, digo polo sistema non sei se se caparía si podríamos utilizar esta aplicación, pero posiblemente sí. Enxeñeiro da nube. Claro, entonces, neses casos, se tes algunha dúbida, é maravilloso, pero sin ser algo tan técnico, sendo algo máis de uso habitual, como pode ser un profesor ou un mestre, é moi útil para saber como se utiliza unha aplicación informática que non controlas moito ou cando necesitas alternativas a unha aplicación a que non tes acceso e como podo facer para convertir un documento en outro tipo de documento. Vais explicar como podes facer. Ou cosas así moi simples que moitas veces na casa non temos salida e perdemos media hora en Google buscando solucións como alternativa a facer ese tipo de búsquedas de cousas que non sabemos facer
en Google funcionan moi ben e danos solucións rápidas e que funcionan. En vez de estar unha tarde entera escribindo textos orixinais intentando que se adapten ás características dos rapaces, o seu coñecemento, os seus diferentes niveis, teño unha ferramenta que me vai axudar. Incluso chega un momento cando lle estás falando con ela que lle estás preguntando como era... Estou pensando as aplicacións para grego, para latín. Estou pensando que son múltiples. En latín e grego ten todas as referencias. Podemos preguntar que nos diga que estamos escribindo un guión ou unha obra de teatro para o alumnado e necesitamos, mentre tú escribes o texto, necesitas 6 planetas. Como era aquelo, por exemplo? 6 planetas que tuvesen de nome con característica de... Con raíz grega, con raíz latina, con raíz inglesa, con raíz vikinga. Eso tardou 3 minutos. Incluso lle preguntamos máis cousas para escoller que máis nos molase. Sí, a ese nivel, sí. Non vai traballar por ti, en ningún caso. Nunca traballa por ti. Non, e o que falábamos outro día é sí que fai o traballo, pero tú tens que revisalo sempre. Da mesma maneira que cando buscas un texto en Google, tens que revisalo, porque ao mellor estás mandando aos rapaces unha barbaridade. Entón, tens que revisar sempre o que tamén podemos xogar. Eu incluso probaría a escribir unha novela sin revisar e entregar aos premios Planeta ou calquera que temos aquí. No, pero sería interesante, podríamos probarlo, non? Non ten esa capacidade. De momento non ten esa capacidade. Se se presentan 3 textos de 3 autores, se presentan textos de... Un microrelato. Se o xurado lle gusta ese texto máis que outro, hasta que punto? Cal sería o conflito aí? Que non é un ente social, que non ten DNI? No, bueno, pero vamos a ver, no, sí que ten DNI, quen utiliza a ferramenta, ¿no? Sí, bueno, pouco a pouco, acaba de empezar, ¿no? Que xa leva anos, pero ahora que publico todo este rollo, pouco a pouco. Este ano vamos a alucinar, pues que van a salir seguro. Estou convencido. Xa este martes, ¿no? El martes foi onte, o luns, xa actualizou a aplicación e sei que, por exemplo, que para problemas matemáticos funciona moi ben, aínda que, bueno, quitaronlle aí algunha capacidade que tiña, a verdade. Porque esa deunos unha resposta, bueno, que chegastes así un pouco máis tarde, deunos unha resposta dicindo que non quería responder a pregunta. Bueno, pero foi o principio, tú sabes que eso, o noso que nos amolou hoxe foi que está petado, ou como se diga, porque dialogando con ela íbamos a conseguir o mismo que conseguimos hasta estes días. Perfectamente, sí. Dialogando con ela se consigue o que necesitas. E bueno, pues nada, moitas gracias a todos por estar aí e por compartir este cachiño con nós. Moitas gracias a todos, veremos outro día. Xa anunciaremos cando fagamos outra carallada destas. É un placer os novos compañeros que ahora xa son meus. Moi ben.